E o portugués vén do galego ou vén o galego do portugués? Pois mira, Mirar. nin o galego vén do portugués, nin o portugués vén do galego. O galego e o portugués foron o mesmo idioma na Idade Media. O galego e o portugués. Por favor, explícame iso. Imaxina dous irmáns xemelgos, pero que se foron separando co tempo. Vaia, que importante saber iso. E cando comezou o afastamento? Portugal independizouse hai case 9 séculos e a partir de aí comezou o afastamento. E como evolucionaron as dúas linguas? O portugués axiña tivo carácter de lingua oficial e espallouse polo mundo. E o galego todo o contrario. Perdeu o seu estatus de lingua culta con razóns políticas. E cóntame, Silvia, como perviviu o galego? E perviviu durante séculos grazas ao que o seguiu falando a xente. Do pobo. Entón, resumindo, a base do galego e do portugués é a mesma? A base do galego e o portugués é a mesma, pero os dous evolucionaron de maneira distinta por razóns históricas e os dous son igual de antigos. Aprende galego con nós na nosa canle de YouTube, Instagram e TikTok. Palinqueocho eu.